Ola a todos, son Cristina de terceiro da ESO e hoxe veño falar do libro titulado Iridium, escrito por Francisco Castro. Este libro trata da historia dunha rapaza chamada Iris, que cursa o primeiro de bacharelato. Conta con millóns de seguidores en Instagram a causa da enfermidade que padece nos ollos chamada heterocromía iridium, daí o seu nome Iris. Trátase dunha enfermidade que fai que teñas cada ollo dunha cor diferente. Un día ia cruzando polo paso de peóns cando un home que ía borracho atropela. Isto causalle un traumatismo craneoencefálico, o que fai que estea en coma durante 7 meses, quedáronlle secuelas físicas, non é capaz de andar con normalidade. Tras despertar do coma, cóntanlle que o seu mozo lle foi infiel con Marta. Cando por fin puido empezar as clases, a xente tratábaa de forma diferente polas secuelas que lle quedaron tras o accidente, cousa que a ela non lle agradaba nin o máis mínimo. O único que a trataba como sempre era Mario, que volveu ao colexio o mesmo día que ela, xa que el expulsárono do colexio tras pillalo vendendo droga. O meu personaxe preferido é Iris, xa que me parece que amosa unha forza incrible, xa que é capaz de ver o lado positivo de calquera situación. A min este libro gustoume moito, conta unha historia moi interesante que a calquera persoa lle podería suceder o mesmo. Está contada en primeira persoa, e tamén conta que as persoas sabemos tratar diferente a quen sofre calquera discapacidade, e no libro fai hincapé no molesto que é para quen ten unha dificultade. Francisco Castro Veloso, nado en Vigo o 27 de outubro de 1966, é un escritor e editor galego. Recibiu moitos premios, entre eles o Premio de Poesía ao Facho, no ano 2002, e o Premio Frei Martín Sarmiento, no ano 2005, por Un bosque cheo de fallas. Entre os moitos libros que escribiu encóntranse Xeración perdida, no ano 2004, O corazón da Branca de Neve, no ano 2013, A historia de Sara, no ano 2023. Adeus!